e sigo sendo o mismo de sempre. Se volvera a nacer, volvería a ser comunista. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso, oh partigiano, portami... A presencia dos comunistas por primeira vez en unha institución tiña tamén su cousa. Os funcionarios estaban asustados, de feito, nos primeiros meses había reticencias. Os propios funcionarios e alguna xente que nos empezaba a coñecer do movimento veciñal e demais que decían, este é esa comunista, ou este é o comunista, ou seja, un pouco dabanse conta que non tiñamos cornos e rabo e que realmente eran unhas persoas normais. A xente sempre, por desgracia, tuvo medo tiña un pouco de medo, non sei por qué, porque, en fin, ao partido. E cando eu, bueno, me destinaron a Ferrol, unha tía miña díxeme: ai, rapaciño, pero a onde vas ir? Meterte cos comunistas. O temor do persoal municipal era moi grande porque entraba no goberno municipal o Partido Comunista. Entonces, todos eu estaba moi contenta, era moi nova, estaba feliz, pero sí, ao redor non se respiraba ese sentimento. Montez de la mine, descendez des collines, camarades. Sortez de la paille les fusils, la mitraille, les grenades. E logo fixéramos un viaxe a Francia, e ali me din conta o moito que quería a xente, porque ali en Francia, que ele estuvera traballando, me quedaba asombrado porque nos invitaban todos os días, o tempo que votamos, sempre nos invitaron a comer, a cenar, o sea... Naquele momento non había libertades, non había nada. Eu era membro do Partido Comunista desde facía moitos anos, desde os anos 62 que fui para Francia. E estábamos sin as libertades. Sentíamos sana envexa ao recén Portugal revolucionario, porque realmente eles conseguiran xa ter o Partido Comunista portugués legalizado e nós aínda estábamos ilegalizados. Nunca olvidaremos aquel viaxe porque a verdade, aparte de ser para nós moi grande poder chegar a ese Portugal libre, donde nós ansiábamos tanto esa liberdade que todavía non chegara a nós, por tanto, nunca se nos olvidarán aqueles días que pasamos xuntos. Sempre, por suposto, no coche de Fernando Miramontes. A legalización do Partido Comunista a mí me pescou en Ferrol, bien, por todo o que había pasado. Eu parece mentira, pero alegría por dentro sí, pero con moita calma, con moita... Porque vía xente que parece que vía outro mundo, é o mundo que veo, é o que temos, e non ten nada de paraíso. Se convocaron as primeiras eleccións municipales e participamos con moitas máis forzas, sacamos o resultado bastante bon, 5 concelleiros, e toda a comarca igual, en Mugardos tiñamos unha alcaldía, bueno. E os primeiros tempos foron moi difíciles, sobre todo en Ferrol. Non había nada, non se podía mover. Un pouco antes de entrar, tuveran que pedir un préstamo os anteriores, os da ditadura, para pagar as nóminas últimas de mes, porque non había cartos para pagar a xente. Era unha ruína total. Lle roubaron ao Concello, no parque de Batallós, unha botella de oxígeno e outra non sei de que, dali do garaxe que había. E tamén a roda de repuesto do coche do alcalde, que estaba ali. O sea, que era unha desfeita. Nos, cando entramos no Concello, o Concello era bancarrota total. Sin ingresos, con pufos por todos lados, foi unha laboura difícil.
Naquela candidatura, o primeiro era un escallolista, candidato a alcalde, despois había un cura obrero e 3 metalúrxicos. Quere decir que era un cambio total da xente que había de referencia na dictadura, nos cargos públicos, non? A penuria era total. Estábamos sometidos, como dicen, aos presupostos de liquidación de deudas, o sea, un pouco como agora a Generalitat, controlados. Todos os pagos que facíamos uns préstamos para poderlos pagar. Ici, chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il fait quand il passe. Ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place. Foi un mandato, unha coalición de PSOE e nosotros, 8 anos, en total estuvimos. Lle dimos volta á ciudad en todos os sentidos, as relacións nosas eran boas, o Partido Socialista e o Partido Comunista, había unhas relacións fluídas ben, a parte que pudera haber algún problema como hai en todos os traballos, pero moi ben. Foi unha etapa moi boa, sempre que estuveron gobernando, en coalición co PC e o PSOE, fixéronse moitas cousas por Ferrol, en concreto foi cando a universidade, cando o derribo de parte da muralla de Bazán, se levou a auga á zona rural e o alcantarillado, que non existía. Se colocaron máis de 3.000 puntos de luz na zona rural. Se fixeron máis de 300 kilómetros de carreteras asfaltadas. Se fixo a traída de aguas da zona rural, que non existía. Se fixo o alcantarillado en moitos sitios, como Balón, Mandiá, Brión, Serantes, en algúns sitios. Se fixeron unha cantidad de cousas na zona rural impresionantes. Non era un goberno socialista, era un goberno de coalición entre Esquerda Unida e o Partido Socialista. Se fundaron os servicios sociais que antes non había, antes había, chamaban beneficencia, fixadevos. Mesmo cando había un aspecto que non había coincidencia entre os dos partidos, se procuraba que esa diferencia non provocara unha situación que non pudera logo revertir. Nosotros nos levábamos moi ben, porque, entre outras cousas, éramos personas maiores, quizá, pero os temas, cando había dificultad, non os levábamos aos plenos, os retirábamos. Se nosotros chegábamos a un desacordo con Izquierda Unida, pois eso non se levaba ao pleno. Se que esperaba a ver se que viñera tempos mellores. Creo que os gobernos de coalición PSOE e Izquierda Unida foron os gobernos que trouxeron máis avance a Ferrol, que trouxeron as mellores inversións durante todos esos anos para a cidade de Ferrol. Aínda que había discrepancias, seguramente, nos gobernos. Si que había unha unidade que cara ao funcionamento dos servicios, había unanimidade a hora de tomar determinación. Eles participaban na vida funcionarial, de xeito que xogaban ao fútbol cos compañeros de funcionarios, había sempre unhos partidos anuales na festa da Padroa, na que ele sempre participaba. Eu cheguei no ano 1981 ao Concello, procedente do Concello de Allariz. Na primeira e segunda legislatura, en realidad, houve un moi bon ambiente entre todos os concelleiros. Encontreime aquí con Quintanilla, con Llano Cotrofi, con Miramontes. Enseguida, tuve moi boa relación con Miramontes, non só pola actividade municipal, senón porque, ademais, formábamos parte, como contrarios, no equipo de fútbol. Entonces, polas tardes, moitas veces, entre funcionarios e concellales, tiñamos uns partidos moi reñidos. Era amigo persoal dos funcionarios, onde era capaz de xogar partidos de fútbol cos funcionarios, manter unha relación de cordialidade con todos e todas elas, onde controlaba a cidade, dai viña o nome de Gavilán. O Fernando conocíamolo polo Gavilán. O gavilán é un ave que ten un voo majestuoso, simpático, perspicaz, como era el. Porque tiña unha visión das cousas, da política, impresionante. El sigue estando aí. E sigue tendo, penso que a fecha de hoxe, a mesma opinión que tiña daquela, como era un mozo. Chegaba a unha certa edad,
ao haber tamén tantos cambios como hubo de moita xente que estuvo no partido e se foron para outros porque vían que aquí non progresaban, el sempre se mantuvo nas mesmas ideas e na mesma ideoloxía, non? Fernando representa, eu creo que a tradición política da esquerda no que ten que ver co pasado, pero tamén co presente. O seu exemplo de traballo a nivel municipal eu creo que é un elemento clave tamén para entender a proposta da esquerda tanto a nivel directo nos propios concellos, pero tamén coa capacidade de entenderse con homes e mulleres de outras organizacións políticas. Eu penso que en medio Ferrol, tanto de derechas como de izquierdas, a Fernando pues lo tienen como una referencia de persona por lo menos justa y responsable con sus quehaceres y nunca se vendió a nadie. Fernando é un home apreciado por moitísima xente, ainda que non sean das miñas ideas que ele. Sempre foi honesto, honrado, traballador, xusto, como compañeiro, como camarada e como ciudadán. Penso que todo o pobo e a Bisbarra temos que estar moi orgullosos de haber tido ao noso lado sempre ao noso compañeiro Fernando Miramontes. Cando Maruxa Fontela estuvo no hospital, Maruxa Fontela pertenecía á sección da femenina, pois foi na visitar con preferencia a moitos outros da súa propia ideoloxía. Eso fala moito de Fernando e da boa persona que era no fondo. Os mismos compañeiros do Partido Socialista, cando se negociou o pacto, parecía que puxéronos unha limitación, que dicir que Fernando só podía ser alcalde 7 días. Cando fui elegido diputado no Congreso de Madrid, pois el ejercía de alcalde, eu creo que foi, nos repartimos os 6 anos que estuvimos na alcaldía, 3 os levou el polo menos porque ejercía, de primer teniente alcalde, de alcalde. Estábamos en contacto permanente desde Madrid hasta Ferrol, me contaba os problemas, como estaban, as solucións, hasta incluso me falaba do Racing. Fernando estuvo moitos días de alcalde, porque Couce iba moito a Madrid, iba moito por aí, se espazaba moitísimo. E, bueno, e cando ele estaba de alcalde, recordo que se enchía a sala da alcaldía de xente que quería falar con Fernando Miramontes, por esa razón, porque era un home que atendía a todo o mundo de unha maneira estupenda. O Concello entraba quen quería, non había ninguna porta que a nadie chamaran tal, daquela xente entendeu que para ver a Miramontes, se iba ali, eu estaba ali. Non facía falta pedir nin cita, ni nada. Se non estaba, pois lle dirían, pois non estou. Ou chamaban por teléfono, quer dicir, que se abreu ao povo, como era o noso dito. Todo o mundo que entraba no Concello de Ferrol sabía que se falaba con Fernando Miramontes e daba o mesmo se era un socialista, un comunista, alguén da Alianza Popular, daba exactamente igual, sabía que Fernando o iba a tratar exactamente igual e se estaba nas súas mans darlle unha solución, o iba a solucionar. Tuve a suerte de vivir con el no Concello 4 anos de concellal da zona rural, o que me levou a saber quen era Fernando, a honradez con que traballou el sempre na política e máis no ayuntamiento. Sabía tratar a todo o mundo con a mesma condición de que eran, vamos, era boa persona para os amigos e para os enemigos. Enemigos non tiña, pero bueno, quero dicir a aqueles que non se portaban como tiñan que comportarse. Eu, cando me presentei as eleccións, foi no ano 79. Eu facía uns meses que había estado na cárcel, era curioso. Ali aparecín eu, de primer tenente alcalde, con Quintanilla, recibindo ao jefe da policía. Bueno, e a todos os que me habían, algúns, non, que non me recibín a eses, non, pero ao jefe da policía había que recibilo. Ao non haber libertades, nin había partidos políticos, nin había sindicatos. E daquela todos tiñamos que estar na clandestinidade. Inda que non quixeras, eras clandestino. A mí me detueron 4 ou 5 veces, non me acordo, pero sobre todo unha vez, me detueron no ano 69, e me meteron unha multa de $500,000. Eu non podía pagala, e daquela a paguei ali, eu e moitos, de Ferrol un fato deles ali.
Non sei por qué, polo coche. E prestei un coche apillado, e por eso, hasta que me pescaron, e tiña que dicir que o coche tiraba autovillas, eu non sabía que tiraba autovillas. Se eu sabía, lo iba a dicir. Mis recuerdos más bonitos son de cuando estábamos en la clandestinidad, cuando íbamos a tirar las otavillas. Aquí mi compañera Fina un día se me cayó por una alcantarilla y ahí, con una pierna para arriba, otra para abajo. Los policías que nos estaban pisando los talones. Me detuveron casi un mes despois do 10 de marzo. Andaba escapando por aí por as hortas, por onde podía, as casas de xente, que, por certo, é onde se descubre a xente. Cando un anda escapado, é como axudan a un, se xogaban anos de cárcel, eu sempre dormín nunha casa, na outra, hasta que me pescaron. Na casa de miña hermana, en Narón, ali aquela policía esa que era de Valencia, ¿no? Eses me torturaron ali, me puxeron na mesa, o quirófano. O quirófano depois de ter unha mesa, se aguantaban das pernas, e depois os brazos así no aire, bueno, aí hasta que te miraban, un estaba mirando os ollos, sabes como estaban, bueno, e así estuve aí, hasta que se cansaron. Hasta que se cansaron. E, sin embargo, sí, aquel fora terrible, aquilo fora unha cousa. Eu creí que me mataban, pero bueno, ao final non me mataron. E aquí estou, bueno. Eu segui sendo sempre o mismo. Non tuve ni máis ni menos que a miña familia de izquierda, eu estou satisfeito do recorrido e do que fixen polo meu país. Pienso que nuestros hijos, sobre todo los que eran ya mayorcitos, ¿no? Pues también sufrieron las consecuencias, porque, a ver, había una persona que venía a traer el mundo obrero a mi casa y mis hijas a veces le cogían el periódico y yo le decía a las niñas, no, por favor, a este señor es que no lo conocéis absolutamente de nada. Yo tengo a mi hija la mayor, que era muy falangueira, que hasta falaba sola por la calle, y yo decía, un día se le va a acercar uno de Cristo Rey o un policía y le va a cantar la traviata. Porque ya digo, era muy... No pasó nada de eso, pero que era muy falangueira, ¿no? Y que no podía hablar con nadie. Que puedo decir que estoy muy orgullosa de ser su hija y que bien merecido. Como dice mi hermana, un hombre honrado, leal, con carácter, que no se encuentran todos los días. Es un acto muy difícil de seguir, el de mi padre. Más que decir que soy orgullosa, que me tocó su humanidad, cómo nos crió, su modo de pensar, de ver el mundo, tan humilde como es mi padre. Falar de Fernando, ademais de falar de Ferrol, é falar de dignidade. Creo que hai poucas persoas que reflictan tamén como él, non? O que esa enorme palabra que é a dignidade. Por tanto, creo que hai que darlle as grazas a él, as súas fillas e tamén a Fina, non? Porque as súas vidas, se non ven, non foron para nada doadas. Foron vidas entregadas, vidas durísimas y, desde luego, vidas entregadas a un futuro mejor. Nos unió mucho una hija de aquí de Sari, que bueno, que la dotamos, tanto Fina como yo, porque Sari pues estaba más en la lucha. Fernando y Fina, para mí sois ante todo mi familia.
Desde que tengo uso de razón, vosotros habéis estado siempre ahí y tengo miles de recuerdos a vuestro lado. De ti, Fernando, recuerdo con especial cariño ese don que has tenido siempre para comunicarte con los niños. Para mí estar contigo era la felicidad permanente. Me acuerdo de las canciones que me cantabas, de las bromas que me hacías, de los lenguajes secretos que te inventabas para que nadie nos entendiera. Él é un referente para Ferrol que eu penso que é increíble. Miña filla nunca falou mellor con él, pero sempre vai ter ese referente, como del e doutros moitos máis. Non se puxeron os humos na cabeza, non. Porque xa sabes que hai moita xente que, en fin, que cando sube un pouco de categoría, digamos, inda que sea política, pois hai moita xente que se volve, que parece que, me cago na mar, que é un intocable. Pero él non, él sempre coa mesma tesitura, sempre foi, eu que penso que sempre igual. Eu creo que non hai ninguna persoa, nin funcionarios, nin políticos de diferentes partidos, de diferentes signos políticos que falen mal de Fernando Miramontes, e iso é algo envexable hoxe en día e que temos que tentar continuar con eses valores. Fernando entrou no Concello, eu tive a sorte ao ano e pico de entrar tamén no Concello cando correu a lista, deume a posibilidade de convivir e conocer os seus valores personais, de traballo pola sociedade, de entrega. E a min sempre me impresionou foi, por unha parte, a súa moralidade intachable, a fidelidade ás súas ideas sin necesidade de impoñerlle aos demais. Sendo un excelente concelleiro polo seu traballo, eu non teño dúbidas de que era unha persona totalmente insobornable. É dicir, non só unha persoa honesta, senón tamén insobornable. Fernando Miramontes, para min, é un faro. É como unha referencia que sempre estivo aí, dende o principio, dende que entrei en política, non hai tanto tempo. É unha referencia para todos e para todas os que somos xente de esquerdas, que queremos únicamente un modelo de justicia social. Nos hizo nacer a tus hijas con el puño levantado, muchacho, que seguimos votando a lo mismo. Fue lo que heredamos de ti. Honradez, lealtad y carácter. Fernando me parece que lo conoce pues todo Ferrol y yo estoy muy orgullosa de ser su compañera. Vontade, grandola tua vontade, xúraite por compañeira, a sombra do mar. Eu segui no partido estou, agora deixamos a Izquierda Unida, pero eu sigo pagando a cuota do PC. Pago 2 cuotas, porque podo facelo. E sigo sendo o mismo de sempre. Se volvera a nacer, volvería a ser comunista, porque creo que a forma que vexo eu máis idónea para a xente sencilla, a xente humilde, xente de conciencia, que ten que haber de todo. Sigue sendo o reparto da tortilla entre todos, e non que non a reparten e a coman uns poucos. É como iso sigue habendo, e sigue hubindo injusticias por todas partes. Un partido de izquierdas é o mellor que pode facer calquer cidadano, traballador ou home de conciencia. E por iso digo que volvería a repetir todo o que fixo. Queres algo máis?